Galicia duplica o seu orzamento para infraestructuras de atención primaria con preto de 60 millóns de euros para 2021. Feijos alientou que os presupostos de 2021 son os máis importantes da historia da comunidade e investirá na sanidade pública 475 millóns de euros máis que este ano. O presidente do goberno galego Alberto Núñez Feijoa severou oxe que Galicia duplica o seu orzamento para infraestructuras de atención primaria completo de 60 millóns de euros para 2021. Durante unha visitas e instalacións do novo centro de saúde da Estrada, Feijoa salientou que os presupostos de 2021, os maiores orzamentos da historia da comunidade, investirán na sanidade pública 475 millóns de euros máis que este ano chegando así a cifra récord total neste eido de preto de 4.600 millóns. No presuposto do ano 2021 é o maior presuposto de historia da comunidade autónoma, tamén no que a sanidade se refire. Vamos a investir en sanidade 470 millóns de euros máis do que investimos no pasado ano. E sanidade terá un presuposto histórico de preto de 4.600 millóns de euros. Isto, volvo a reiterar, non son palabras, son feitos, Eh, unha cousa é falar e outra cousa é facer. Ás veces se fala moito e se fai pouco. Eu prefiro falar un pouco menos e intentar facer un pouco máis. Pero ademais de todo isto, nos presupostos do ano 21 hai partidas xenéricas para mellorar os centros de saúde, xa construídos 24 millóns de euros, máis de 3 millóns de euros para climatización, este centro está totalmente climatizado con caor e frío, tamén para 20 millóns para reformas dos centros de saúde necesarios para poder prestar asistencia sanitaria de calidad e de seguridade con circuitos COVID que obliga a facer reformas para as entradas e saídas. mesmo resaltou que esta infraestructura pasa dende hoxe a formar parte dos 77 centros de saúde novos ou reformados nos últimos anos, garantiu avanzando que os presupostos recollen ademais Unha partida de máis de 3 millóns para a climatización de centros de saúde e unha partida de 20 para adaptacións de centros relacionadas coa atención a COVID. Por último, recordou que os orzamentos do 2021 apostan tamén por catro fondos: un fondo COVID dotado con 500 millóns para a sanidade, educación e as políticas sociais, un fondo consenso con 100 para financiar os proxectos de reactivación económica e un fondo de diálogo social e nas recomendacións do Comité de Expertos Económicos e un fondo REACT EU